deste concerto. Sempre que corredores nos sentamos, como a maior do grupo, digo que a honra para min que estes dous mozos me fixeran un anaquiño para entrar nesta formación poético-musical. Eu sempre lles digo que, cando nos renova a mí, polo menos, xente nova, e que se animen. Isto que nos decían cando éramos nenos, así, a mí, polo menos, aos máis arbelleiros, hai que ir, hai que facer, o de hai que facer, xa sabemos. Agora estamos nas xornadas rosalianas, algo maravilloso que logramos entre as entidades do Concello de Vilalba, do IESCHA, Instituto de Estudios Chairegos, compañeros, e a NPG, a Nova Poesía Vitirica, todos chairegos, chairegas e chairegos, todos galegos, galegas e galegos. A poesía, decir que, como decía Celaya, que a poesía é unha arma cargada de futuro. Fai moitos anos que Celaya dixo eso. Eu quero engadir que a poesía é unha revolución, é a voz que nos pode xuntar a todas, a voz que nos dá o sentimento e a forza, como así foi coa nosa Rosalía, esa muller forte, esa muller, unha muller para o seu tempo tan adelantada, esa muller tan formada, cultural, social, políticamente, unha muller tan adiantada ao seu tempo que a quixeron esmagar tantas veces, pero non, porque ela atreveuse a ir moito máis alá. Escribiu na nosa lingua porque lles dixo: cantade, meninas, na lingua que eu falo, castellanos de Castilla, tratade ben aos galegos, cando van como as rosas, cando ven como a negros. E non porque foran casteláns máis ou menos, senón polas condicións e como os trataban. Sempre hai alguén que esmaga os máis. E despois de cantares galegos veu follas novas, e con follas novas a volta a Galicia despois dese exilio, a perda dos fillos terrible, e preto da morte, aos 48 anos, despois de toda unha loita, unha muller fronte ao mundo tamén tivo as súas negras sombras.